Hai todo un universo bulindo de vida xusto debaixo do noso nariz. De feito, sobre nós, dentro de nós, en cada recuncho do planeta. É un mundo invisible que, sin embargo, fai posible a nosa propia existencia. Así que hoxe imos mergullarnos para explorar tres dos seus reinos máis fascinantes: os monera, os protistas e os fungos. E para comenzar, imos lanzar unha pregunta que parece sinxela, pero non é. Existe algún intre, un só momento, no que estellamos verdadeiramente a soas? Pensemos niso un segundo. A resposta pode que cambie a forma en que vemos o mundo. Pois a resposta é un non rotundo. Nunca! Cada un de nós é un ecosistema inteiro, un planeta habitado por billóns e billóns de organismos. De feito, estímase que no noso corpo temos tantas ou incluso máis células bacterianas que células humanas. E o mundo que nos rodea está literalmente cuberto por esta vida microscópica. Imos comenzar polo principio de todo, polo primeiro capítulo da vida na Terra. Falamos dos pioneiros absolutos, dos primeiros seres vivos que apareceron no planeta, o reino monera, os auténticos arquitectos da nosa biosfera. E que definía un monera? Pois, sobre todo, a súa sinxeleza. Son organismos dunha súa célula, e ademais son procariotas. Isto que quere decir? Pois que o seu ADN, o seu material xenético, está aí, flotando libremente pela célula, sen estar pechado nun núcleo. Pero ollo, que esta sinxeleza non nos engane. Son os seres vivos máis abundantes do planeta, con moitísima diferenza. Agora ben, sinxelo non significa uniforme. As bacterias, que son as grandes estrelas deste reino, teñen formas moi definidas, case como a súa tarxeta de visita. Hainas redondiñas, os cocos, outras son alongadas, como a bastóns, que son os bacilos, e hainas ata con formas curvas ou en espiral, como os vibrións e as espiroquetas. Pero aquí é onde a cousa se poñe interesante. As bacterias teñen como unha dobre personalidade. É certo que algunhas son patóxenas e nos causan enfermedades bastante serias, pero a inmensa maioría son vitais para nós e para o planeta. Pensemos nas bacterias do noso intestino que nos axudan a dixerir os alimentos, ou nas que fan a maxia de fermentar o leite para darnos cousas tan ricas como o yogur ou o queixo. Imprescindibles. Moi ben, si os monera foron o primeiro paso. Agora a vida dá un salto de xigante. Deixamos atrás a sinxeleza dos procariotas para entrar no reino protista, un grupo increíblemente diverso. É coñecido como o caixón de xastre da bioloxía, e con razón. Aquí métese todo aquilo que non acaba de encaixar como animal, planta ou fungo. E aquí está a clave, o gran cambio. Os protistas son eucariotas. As súas células teñen un núcleo ben definido que protexe o seu material xenético. Isto pode parecer un detalle, pero é un salto evolutivo monumental. Esta nova complexidade permite unha diversidade enorme, dende seres dunha soa célula, ata organismos pluricelulares bastante complexos. Para poñer un pouco de orde neste caixón tan cheo, podemos pensar en dous grandes grupos. Por unha banda, temos os protozoos, que se comportan como pequenos animaliños, movéndose e cazando o seu alimento. E pola outra, temos as algas, que actúan como plantas, quietiñas, producindo o seu propio sustento grazas á maravilla da fotosíntese. E como nas bacterias, aquí tamén hai de todo. Algúns protozoos son parásitos temibles, como o que causa malaria. Pero de novo, a maioría son eros anónimos. Moitos descompoñen materia orgánica, e outros forman o planto, que é o auténtico alicerce de toda a vida nos océanos. De feito, o plancto microscópico produce máis da metade do oxígeno que respiramos. Sí, máis da metade. Incrible, verdad? A diversidade das algas é un exemplo espectacular de adaptación. E non só na forma, senón tamén na cor. E esa cor non é casualidade, é pura estrategia de supervivencia. As verdes, cheas de clorófila, necesitan moita luz, así que viven na superficie. As pardas, e sobre todo as vermellas, teñen outros pigmentos que lles permiten capturar os pouquísimos rayos de luz que chegan ás profundidades do océano. Unha auténtica maravilla. E chegamos ao terceiro reino desta análise, os fungos. Se a natureza tivese un equipo de mantemento e reciclaxe, eles serían sen dúbida os seus membros estrela. A súa principal misión no planeta é descompoñer o vello para dar paso ao novo. Os fungos, igual que os protistas, son eucariotas. Pero teñen un par de regras de ouro que os fan únicos. A primeira, as súas paredes celulares non son de celulosa como as das plantas, senón de quitina, que é a mesma sustancia do esqueleto dos insectos. E a segunda, son heterótefos. Isto significa que non fabrican o seu alimento, o que fan é absorber os nutrientes directamente do seu contorno.
O mundo dos fungos está moito máis presente no noso día a día do que pensamos. As levaduras, por exemplo, son fungos unicelulares que fan que o pan suba ou que teñamos cerveza. Os mofos, que ás veces medran no pan ou na froita, tamén son fungos. E, por suposto, os máis famosos, os que forman cogomelos. Pero o cogomelo, en realidade, é só a parte reproductora dun organismo moito máis grande que vive baixo terra. Entón, como aparece un cogomelo no bosque? Pois non é por arte de magia. Todo comeza con unha espora minúscula. Esta xermina e crea un filamento, unha hifa. As hifas vanse multiplicando baixo terra e forman unha rede enorme que se chama micelio. É só cando as condicións de humidade e temperatura son perfectas, o micelio produce o cogomelo que vemos. O cogomelo é literalmente a punta do iceberg. O impacto dos fungos no noso mundo é xigantesco e a maioría das veces invisible. Pensemos no primeiro antibiótico, a penicilina, que se descubriu gracias a un mofo. O nun dato espectacular, o organismo vivo máis grande coñecido na Terra non é unha balea, é un fungo, un micelio que se estende por case 10 km cadrados debaixo dun bosque en Oregón. Son, sen dúbida, auténticas potencias ocultas. Xa vimos os pioneiros, o caixón de xastre e os recicladores. Pero agora, o importante é unir as pezas. Como estes tres reinos invisibles, traballando xuntos, construen o mundo que vemos e pisamos cada día? Se analizamos as súas funcións, vemos o seu impacto real. A maior parte da súa enerxía, un 40%, dedícase a descompoñer, a reciclar nutrientes vitais. Unha porción enorme dedícase a producir alimento, sobre todo as algas. Despois veñen os usos industriais, as alianzas con outros seres, e sí, só unha pequena minoría, un 10%, actúa como patóxenos. A balanza inclínase claramente cara ao ben. Así que, para levar unha idea clara, os moneras son os iniciadores, os que arrancaron todo. Os protistas son o gran motor dos océanos e dos lagos, a base de todo. E os fungos son o equipo de limpeza e reciclaxe da natureza. Cada un ten un papel insustituíble no gran puce da vida. A próxima vez que paseemos por un bosque, que comamos un yogur ou simplemente que respiremos fondo, lembremos este mundo invisible e omnipresente que o fai posible. Coñecer aos seus arquitectos cambia a nosa forma de velo todo. Que cousas empezaremos a observar agora con outros ollos?